No fogar de don Álvaro das Casas, onde naceu en xaneiro de 1936 a Unión de Colleiteiros, este o reso do cooperativismo do Ribeiro, celebrouse a 11ª entrega dos Premios Bacelos de Prata, que nesta ocasión ampliáronse os produtos agroalimentarios alén do viño. Don Xosé Carballido Presas, coordinador da Irmandade de Agroalimentarios e Adegueiros, iniciou o acto contextualizando a convocatoria no proceso de regaleguización do ámbito socioeconómico. Quero manifestar o noso reconocemento por arropar a ustedes este acto que é sinxelo pero que está cargado de simbolismo por canto pretende significar a dignificación do emprego do idioma galego no mundo empresarial. Neste caso, no sector agroalimentario, de gran proxección internacional. Estamos na Casa Grande do Sulloa, felizmente recuperada do esquecemento, que foi aquí precisamente onde se creou a Unión de Colleiteiros do Ribeiro do Avia, a UCRA, sendo anfitrión daquela reunión don Álvaro das Casas Blanco, que era precisamente o morador deste pazo. A UCRA nacía para modernizar as técnicas na elaboración do viño, para velar pola súa calidade, para loitar contra as actividades fraudulentas dos comercializadores que se amparaban no bo nome do Ribeiro, e tamén para procurar espazos para a súa comercialización, a comercialización do viño, e identificar os viños coa cultura e a lingua galegas. Isto sucedía en xaneiro de 1936, polo que a vida da Unión de Colleiteiros foi efémera, por mor do levantamento militar. O galego sería levado ao esquecemento nos seguintes 40 anos. Pero o esforzo non foi baldío. E recollendo aquela ilusión, naceu a asociación que leva o nome de Álvaro das Casas, creando o Premio Bacelos de Plata, como recoñecemento a aquelas adegas que utilizan a lingua galega como elemento vehicular na súa actividade empresarial, nas etiquetas, na publicidade e, como non, na súa relación diaria cotiá. Cando falamos de produto galego etiquetado en galego, non debemos esquecer que estamos a falar de comercio local, de riqueza, de emprego de proximidade, de rural vivo, de orixe, de identidade, de autoestima, de lingua viva. Así que, se temos un produto galego etiquetado en galego, que máis podemos pedir? Don Avelino Muleiro García, presidente da Asociación Álvaro das Casas, fixo fincapé nas razóns da convocatoria, suliñando os valores que xustifican os premios ás empresas que este ano foron merecentes de tales recoñecementos. As empresas premiadas están integradas por persoas novas e expertas no seu traballo. Na viticultura uns e na gandeiría outros, que elaboran produtos de incuestionable calidade, con materias primas autóctonas, con esmero e entusiasmo, e, sobre todo, pola súa implicación social e compromiso coa lingua. Alborexar, un verbo fermoso, pero ao mesmo tempo categórico e contundente, que serve de metáfora para xustificar os ideais e o traballo duns mozos que comezan a ver a luz aquí, no Ribeiro, para superar os anos de crise e de estancamento vitivinícola. Hoxe, adverbio de tempo que denota a realidade e compromiso coa actualidade. Hoxe elude o pasado e soslaya o futuro. Está entre o onte e a mañá, pero onte xa non é, porque xa foi. E mañá será, con todo veremos se chega a ser. Hoxe indica o bo momento polo que pasa esa sociedade cooperativa galega da comarca do Deza na venda dos produtos lácteos e reflicte o espírito dun proxecto que pretende seguir estando ao día e aproveitando durante moitos anos. Carpe diem, aproveito o día, agarra o hoxe, dicían os clásicos. Pero a lingua, máis alá do nome das empresas, vai máis alá do nome das empresas. Os seus viños, os seus queixos, o seu leite, póñense no mercado en galego. Fano con orgullo e sen complexo, porque saben que están propalando os valores da xente galega. E gábanse de enviar esa mensaxe a través das etiquetas que levan o remitente de Galicia. Son auténticos catequistas da nosa lingua e do noso país. E digo catequistas porque recollo a idea de Juan Ramón Lodares, autor do libro Lengua e Patria de 2002, onde vincula lingua e nación
afirmando que tal vínculo é de orixe religiosa e que, de feito, a práctica religiosa da predicación, no caso de América, por exemplo, e a loita contra a reforma fixéronse utilizando as diversas linguas de cada lugar e amparando, polo tanto, a separación das comunidades. Teño ou non unha orixe religiosa, a maridaxe de lingua e patria parece amplamente compartida. Alborexar e hoxe están facendo patria, polo que ben merecen este premio. Descartes dixo no século XVII: a miña lingua é a miña patria. Pero despois del foron moitos os que repetiron a mesma idea. O poeta argentino Juan Gelman, Premio Cervantes 2007, dixo en Pequín despois de 13 anos de exilio: solo tengo una patria, la lengua. Todos pertenecemos al mundo, y si una patria tengo, es la lengua. O poeta e escritor portugués Fernando Pessoa repetiu que a súa patria é a lingua. O escritor cubano Leonardo Padura, Premio Princesa de Asturias das Letras 2015, dixo ao recoller o premio: tengo 3 patrias, Cuba, mi lengua e mi trabajo. Cando o poeta alemán Rainer Maria Rilke di que a verdadeira patria do home é a infancia, implícitamente está afirmando o momento fundamental de mergullarse na lingua, que é a súa patria. Non estou seguro que poida resultar convincente para todos os presentes esta identificación entre lingua e patria, dadas as connotacións desta última palabra nos relatos do Estado español ou ideolóxicos. Pero penso que fora desa connotación pexorativa, a idea pareceme válida. E sempre se pode sustituir patria por matria ou por país. Dona Carme Pérez Vaquero, secretaria da Asociación Álvaro das Casas, deu lectura á acta do xurado. Acordan conceder os premios Bacelos de Prata nesta edición a adega Olvarexar do Ribeiro, de Cortiñas, Castrelo de Miño, Ourense, de denominación de orixe Ribeiro, unha nova adega constituída por mozos inquedos e ilusionados que elaboran viños que transmiten o que se fai na viña para que perdure no tempo, e cunha autenticidade e identidade propia, utilizando castes autóctonas como Brancellao, Caíño Longo, Ferrón e Sousón, e coa seguridade de que tamén no Ribeiro poden facerse extraordinarios tintos. Nesta andaina empresarial apostan pola utilización da lingua galega na etiquetase das súas marcas, o Alborexar e o Alborexar 4.0, os dous de grande calidade, así como na publicidade a través das redes sociais, prensa e páxina web. O xurado valora o esforzo na creación dun viño de gran calidade con marchamo de identidade galega na súa botella, porque é fundamental para espallar a riqueza da nosa lingua e cultura. A hoxe, Sociedade Cooperativa Galega, empresa agraria rural situada na comarca do Deza, de carácter cooperativo, fundada por gandeiros no ano 1971, que transforma o leite de vaca en variadas marcas de queixo de excelente calidade: Cremosiño Nai, Neno, Lendas do Deza, Madurado Hoxe, etc. Unha empresa que ven apostando desde hai máis de 20 anos pola inclusión do noso patrimonio lingüístico na etiquetase de todas as súas marcas, así como na publicidade en todos os seus soportes. A cooperativa hoxe ten asumida a filosofía da responsabilidade social corporativa, apoiando económicamente iniciativas de diversa índole: deporte, publicacións, cultura, etc. O xurado valora moi positivamente a permanencia do compromiso coa lingua nun espazo fundamental para acentuar a orixe dos nosos produtos. O premio Adega ao Alborexar do Ribeiro foi entregado por dona María Luz Fernández Quintáns, xefa territorial da Consellería de Cultura en Ourense, e recollido polos adegueiros don Javier López Pousa e don Héctor Pérez Formoso, que o agradeceron emocionados. Somos unha adega pequena na que elaboramos só viños tintos, na de O Ribeiro. Algún día esta DO era coñecida pola gran variedade e calidade destas castes tintas. E por isto é por o que pretendemos voltar ás orixes, recuperando esas vidreiras e volvendo a plantar esas castes, mantendo esa esencia, tanto na adega como no viñedo. Creemos no que dicía don Ramón Otero Predario, gran defensor do Ribeiro e dos viños do Ribeiro. O monte ten que ser primitivo e así sabelo explotar sin invadir ren.
Nós, por isto e por o antes dito, só nos quedaba non perder a identidade de país. Por isto, a etiquetaxe en galego, porque creemos no que facemos e porque amamos o país no que vivimos. Para rematar, dicir que nós somos un gran área, pero estamos moi ledos de poder aportar para o presente e o futuro do noso país e tentar deixar unha pegada para o futuro. Grazas. Don Xosé Andión Cachafeiro, xerente da cooperativa Oxe, recibiu o premio de mans de don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística. O compromiso ca nosa lingua, tamén como decía antes Carme, como supoño que tuvo en conta un pouco xurado, ben de fai anos, pero realmente eu penso que sin este tipo de recoñecementos que son os que realmente nos axudan a seguir loitando no que creemos. Eu sempre digo, cada sitio que vou, porque agora chámanos a un montón de sitios por o de etiquetaxe, isto todo yo merecemos, sin dúbida, o Foro Peinador e a IRGADE, da que estamos integrados tamén. Isto fíxenos visibles a unha serie de xente que etiquetábamos na nosa lingua, pero quizáis sin esa plataforma, non sei como chegar a decilo, non houbéramos chegado ahora que parece que chegamos a todos os sitios, que etiquetamos en galego, xa facíamos antes, pero isto fíxenos visibles. E fíxenos visibles ante o consumidor, porque o consumidor, hai un consumidor que apreza que o produto sea galego, que sea de calidade, que xeralmente é, pero tamén apreza que haxa un compromiso ca lingua, ca cultura. Bueno, pois dentro de Cooperativa Hoxe temos ese compromiso ca lingua e ca cultura, axudando, facendo pequenos mecenazgos para edición de libros, tamén deportivamente, tamén en asociacións non lucrativas, formamos parte de Amigos de Galicia, unha sociedade de carácter social, onde si damos unha parte do noso diñeiro tamén para xente sin recursos, tal. Eu penso que esa cooperativa hoxe non é só unha fábrica de queixos. E o uso do idioma galego pois é o máis común dentro de nós, porque xa teño explicado un montón de veces, os gandeiros falan en galego, os traballadores falamos en galego, non tería outro xeito de que fora distinto o etiquetaxe en castelán. Aínda que a veces estou con compañeiros queixeiros, que ainda este xoves estuvemos en Tribes, e é moi curioso que todos falan galego, que teñen o compromiso ca cultura galega, pero non se atreven a dar o paso de falar en galego, algo que realmente non entendo. O que pasa é que eles non ven esa necesidade, e eu digo o contrario, digo, se o galego é rentable, témolo falado máis veces con Pepe, con non sei que, nos accedemos a un nicho de mercado, como vos decía, de xente comprometida con Galicia, xente comprometida ca cultura galega. Para nós o galego si é moi rentable. Somos pequenos, pero bueno, dentro dos queixeiros de Galicia, pois nos salen todos os días 5 ou 6 mil kilos de queixo ao mercado, etiquetados na nosa lingua. Penso que é importante e ojalá sexamos máis os que fagamos eso, daqui para diante. O presidente do Consello Regulador do Ribeiro, don Juan Manuel Casares Gándara, referiuse á identificación dos produtos elaborados coa lingua galega, louvando o acerto dos adegueiros e industrias da transformación na súa elección. Teño que lles confesar que en situacións como esta resulta un pouco complicado diferenciar entre o cargo e a persoa, entre a persoa e o cargo, máis polo miúdo establecer un lindeiro preciso entre ambas as dúas. Onde remata o presidente do Consello Regulador do Ribeiro e onde principia a persoa galeguista convencido e empecinado, ou viceversa. Sendo galego non podo ser máis que galeguista, decía Castelao. Para min, personalmente, Galicia constitúe o principio e o final das miñas arelas identitarias. Unha fisterra para os que aínda creemos na reivindicación da súa personalidade característica en todos aqueles eidos que abranguen o vivir íntimo dunha sociedade de seu, senlleira e ancestral, o noso ultreia. E como presidente do Consello Regulador de Ribeiro, a denominación de orixe máis antigua de Galicia, a esencia desta terra feita viño, non nos esquezamos, quero dar os meus parabéns aos galardados no día de hoxe. Parabéns. Non só pola calidade dos seus produtos, con selo galego, senón tamén polo seu compromiso coa nosa lingua, autorizar unha etiquetaxe nun idioma que custou suor
e vaguas, cando menos, manter vivo. En representación da Corporación Municipal de Ribadavia, a concelleira dona María Touza deulle os parabéns aos premiados e a Asociación Álvaro das Casas por promover tan singular convocatoria. Solo me resta dar a enhoraboa a Oxe, a cooperativa Oxe, porque cando a xente non se atrevía a facelo, cando era necesario reivindicar o galego, atreveronse a facelo, a apostar por el e a decir, somos galegos, vámolo facer en galego porque temos calidade. Noraboa a Alborexar, por seguir crendo no galego, e por seguir crendo cando a xente está descreendo nel, e por facer o que fan, por apostar hoxe, por crear produtos de calidade, seguir creándose con esa ilusión. Noraboa a Asociación Álvaro das Casas, por poñer en valor o galego, por decidir crear estes premios, porque creo que Galicia é marca de calidade e creo que o galego ten que ser o selo de calidade desa marca. Noraboa a todos e moitas grazas polo convite. Don Valentín García Gómez fixo a coda final do acto animando as empresas elaboradoras de produtos para que secunden o exemplo das marcas premiadas. Cooperativa Oxe é todo un exemplo de como dende o mundo rural se pode crear riqueza, se pode proxectar os nosos produtos, a nosa cultura e a nosa xente, o noso traballo cara ao mundo inteiro. A súa tremenda produción, como acaba de dicir Lito Andión na súa intervención, é un exemplo non só de presencia dos nosos produtos etiquetados en galego en prácticamente todo o mundo, senón tamén do seu labor de mecenádego que xa fan, como promocionan eles produtos culturais, produtos que están en galego promocionando, por exemplo, libros ou actividades culturais que saen desa cooperativa exemplar. Alborexar no Ribeiro é unha declaración de intención, xa só ver esa etiqueta. É dicir, un viño que se chama Alborexar ten que ser algo que pretenda dar luz, que pretenda iniciar un tempo novo cos pés e coa cabeza na máis sólida tradición galega. Todo isto, dicía Juan Manuel Casares Gándara, o presidente da Denominación de Orixe, coa intención de reconstruir moitas cousas, porque neste país temos que reconstruir, como todos os países do mundo. A veces estamos en labor de permanente reconstrucción. O viño do Ribeiro necesita reinventarse todos os días. A súa alta calidade demostrada hoxe en día é froito dun esforzo feito desde unhas décadas para aquí. É unha das conversas que en calquera punto de Galicia ou mesmo fora dela se pode oír en calquera momento, é como melloraron os viños do Ribeiro, concretamente dos blancos, fálase moitísimo. A min que me gusta moito o viño, pero tampouco son un especialista. Pero todo isto leva un traballo ímprobo detrás. Pois o mesmo nos pasa aos que traballamos en lingua, aos que traballamos en cultura e aos que traballamos co galego. Sabemos que falta moitísimo por facer, pero sabemos que os tempos son moito mellores que cando don Álvaro das Casas, que vivía neste pazo, soñaba formando aqueles grupos xuvenís, os Ultrella, se chamaban, onde saíron intelectuais da talla, por exemplo, de Xaime Isla. Pois, cando el soñaba cunha Galicia mellor, cunha Galicia máis dona de seu, cunha Galicia máis identificada con si mesmo. Eu creo que daquela nin nas súas mellores suposicións podía imaginar que na súa casa se iban dar actos como este, ou se iban premiar a empresas que afortunadamente cada vez son máis que etiquetasen en galego, que houvese un coro como o coro do Valdo Avia que tamén pudese manter un repertorio constante en galego, que houvese profesores universitarios, membros académicos, empresarios, medios de comunicación que estivesen comunicando todo isto en galego. En tempo de don Álvaro das Casas isto sería ciencia ficción, aínda que daquela ni siquiera se lle chamaba así, pero non podería nin pensalo. Hoxe somos capaces de facelo todos xuntos e todos unidos.